Hola amigos lectores, hola amigas lectoras. Soy Moisés Barcia de Rinoceronte Editora y de Sushi Books. E Vamos a hablar de unos pocos libros que tenemos aquí que acabamos de sacar recientemente. El primero de ellos, Coraje, poemas audaces para rapazas afoutas Aquí ustedes. Es un libro de poemas, de poemas feministas, y e de poemas feministas para rapazas. Algo que nos parece muy oportuno, eh, muy conveniente en estos tiempos. Los eh, poemas de este libro Eh, son de distintas autoras con distintos gustos, distintas experiencias pero todos eles moi interesantes eh, Fixémolo nun formato grande para que se poida levar no bolso e eh, se poida sacar en calquera momento, anotar, enriquecer ou simplemente quedar moi bonito na estantería da vosa casa cando remate desa lectura moi recomendado para os tempos que corren e para todos, coraxe, poemas audaces para rapazas afoutas O seguinte libro tamén é de Xuxibux O Couso, de David Williams, seguro que reconoce de eso diseño, todos los libros de este autor tienen un aspecto muy similar porque siempre usa o, o, o mismo ilustrador o otros que tienen un estilo muy similar. Esta historia, como a mayoría de las eh, escritas por David Williams, es eh, una historia un tanto estafalaria, protagonizada por una nena insoportable que siempre está pidiendo, que quiere cosas, pero no sabe ni lo que quiere. Eh, en una ocasión... os paises está xa tan fartos que lle preguntan que é o que quere, ela di que quere un couso, pero non sabe o que é ese couso. Pois este libro trata precisamente da busca de ese couso que resulta ser este peculiar personaxe que vedes na portada. Historias estrafalarias, risas e moitas galletas que é o que come este couso. Recomendado. Este dibliño está en rinoceronte, daquela non é especificamente infantil ni juvenil, pero podría serlo xuvenil polo menos, xa non só polo formato, senón porque a protagonista é unha rapaza adolescente, e seguro que a máis de un e de unha lle a súa autora, Irene Nemirovski. Era unha autora xudía, francesa, eh, que empezou a despuntar eh, na primeira metade do século XX en Francia, pero que a pobre eh, tivo unha historia bastante infeliz porque a levaron de portada por ser xudía e acabou morrendo en Auschwitz. Este é un libro moi breve dentro da súa produción, que non é moi extensa, pero si sí ten libros bastante máis breves, máis extensos, perdón. este parece nos que é unha, unha boa maneira de mergullarse na, na prosa de Nemirovski. Trata eh, dunha familia de novos ricos en París que intentan eh, posicionarse e, e gañar eh, puntos diante da, da boa sociedade, pero non deixan que a súa filla eh, se beneficie tamén diso é eh, ela o que falle vingarse dunha forma quizás un pouco cruel, dende logo moi divertida. O baile de Irene Nemirovski. Este libro acabámoslo de publicar agora, aínda cheira a tinta, pero eh, le vas quito bastante tempo. É a historia eh, dunha viaxe que fai a súa autora, Catherine Gascoigne Hardy por Galicia. Mm, a principios do século XX, esta muller mm, aproveitou que había unha liña de barco, fixade, pues, naquela altura que viña dende Gran Bretaña ata Coruña, e co seu marido dedicouse a percorrer os ríos de Galicia pescando, o seu marido pescaba, e lo que facía era tomar nota dos costumes, das paisaxes, e a Catedral de Santiago, describía a arte, as tradicións, unha visión e unha reflexión sobre a cultura e o carácter galego, e das galegas, a quen dedica un capítulo entero, eh dendo punto de vista dunha viaxeira inglesa de principios de século XX, moi recomendado. Un verán en Galicia. Este libro seguro que moitos o coñecedes ou polo menos a serie. Xente normal de Sally Rooney. Sally Rooney é unha autora irlandesa. Este é o seu segundo libro e tivo moitísimo éxito, tanto que apenas un par de anos despois de sacar o libro se fixo unha serie estupenda que vos recomendo que podedes ver en Netflix. Esta historia, xente normal, é a historia de dous rapaces, de Marianne e Connell, que se coñecen no instituto, teñen unha relación un tanto peculiar, eh, nese momento Connell é eh, con el, un deportista o que todo o mundo admira no instituto ela é unha rapaza un tanto solitaria que ninguén lle fai caso pero despois van á universidade e cambian as tornas. Alí ela brilla e goza de moita consideración, mentre que el se apaga. En todo caso, o libro conta a historia da súa relación intermitente, como eh, se van deixando e se necesitan. Eh, é unha bonita historia de amor, pero eh, contada dende unha perspectiva que quizáis non é habitual. Moi recomendada a lectura do libro, e eh, ademais podedes complementala coa, co visionado da serie. Xente normal, de Sally Rooney. O último libro do que, do que vos vou falar é de Rinoceronte, pero da, da colección Vetera que é unha colección destinada a clásicos antigos e medievais. Esta en concreto está escrita por eh, a metade por Xenofonte, que era un historiador, e a outra metade por alguén a, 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 que, se pensaba que era Xenofonte, pero resultou non selo. Eh, Puxeronlle o curioso nome de Pseudo Xenofonte, E os dous textos son dúas constitucións. Unha, a constitución dos lacedemonios, e outra, a constitución dos atenienses. Eh, para que non o saiba, os lacedemonios eran unha xente moi aguerrida, eh, que tiña un regime bastante estrito, ou case tiránico, ou ditatorial, podríamos dicir. mentres que os atenienses foron os inventores de, de ese bonito concepto que é a democracia, onde todo o mundo votaba, non todo o mundo, as mulleres ainda non, tería que pasar un tempo, eh, pero as decisións tomabanse eh, por votación. Entón, nestes dous breves textos eh, podedes ver as características dun e do outro sistema e ver como evolucionou o mundo e como eh, cambiou este primeiro eh, prototipo da democracia ata o que temos hoxendía. en día. Constitucións dos lacedemonios e dos atenienses de Xenofonte e seu do Xenofonte. Chao!